son Brais Romero Suárez e gañei o Accessit a mellor ensaio escrito sobre audiovisual galego. O meu ensaio é un estudo sobre unha correspondencia audiovisual involuntaria entre Vikingland, de Xurxo Chirro, e Ingen co Paísen, de Eloi Domínguez, e é un estudo no que se trata de analizar dúas representacións do cine da emigración galega desde a autofilmación. Pareceme unha iniciativa moi interesante e importante, sobre todo para potenciar investigacións de xente nova e tamén investigacións independentes que non teñan por que partir de unha universidade ou algún tipo de institución, sino que poda partir directamente desde investigadores en tanto persoas individuais.